era visto. O aseo de invitados. Ai, Xesús, pero que ruido é ese? Aquí non se para. Sí, muller, sí, é que estou facendo un váter para invitados. Un dos vos, con alicatado de primeira. É que na casa só temos 4. E para que precisas outro váter se aquí só estades a túa sobrinha e máis ti? Ai, pois poucos me parecen que nunca se sabe. Ademais, ter un váter para invitados é unha das cousas máis necesarias do mundo. É logo que queres? Que veña un de fora a facer as súas necesidades e teña que ir eu detrás? Que non. Me digas que ti non tes un. Sí, claro. Como non vou ter, muller? Tes cada cousa. Pois eu nunca cho vin. Porque non coincideu, pero podes vir a velo cando queiras, Pois imos agora. Agora mismo, mira, agora mismo teño a pata no lume e vai ser que é mellor limpalo porque teño tanta xente invitada na casa que está fatal. Limpo e despois mañán ves a velo, queres? E para que queremos nós un váter de invitados, Elvira? Se esa Pandorca ten un, eu non vou ser menos, A ver, se os invitados queren facer as súas necesidades, que vayan ao monte, como se fixo toda a vida, Son tradicións que non se poden perder, cariño. A ver, Moncho, quero un váter de invitados e quero para mañá. Non se fale máis. Atopei este váter vello. Cousa bonita, Que maravilla. Elvira quere ter un aseo de invitados. Pois vai no ter, home, vai no ter como Ramón me chamo. Que? Tive unha idea caralluda, E de paso vale para abonar as flores. Elvira ten que estar encantada. Moncho, que iso que puxaches son das miñas flores? Quito inmediatamente. Bueno, se cadra non está tan encantada como eu pensaba, pero... Merda, vai haber que quitalo, a ver como fago. Moncho, agora hai váteres químicos. Son rapidísimos e sinxelos de instalar e non precisa de obra. O carallo é onde eu chanto tamén, don Anselmo. Moncho, que ignorante eres. Iso sabe todo o mundo, é ben sinxelo. É que eu son máis de mixar de campo, que quere que lle faga? Ai, Moncho, esas cousas hai que instalalas nas partes públicas da casa, nunca na parte privada, que sei eu, no recibidor, entre a cociña e o salón, nunca no espazo privado, recorda. Ai, os pobres, que pouco mundo tedes, Moncho. Don Anselmo convenceume, sí señor, fun a do Chino Yun e comprei un deses váteres astrofísicos, sen ter cobrar, E a localización perfecta. Que ben queda un, cariño. Que foi iso, ruido? É o aseo da entrada, No sitio no que ten que estar na entrada da casa, que? Pero ti toleaches, Moncho, que fai iso aí, Muller, por favor, algo non queda ben, tá co seu biombo para que teñas intimidade, que estas cousas piden intimidade. Vai ver todo o mundo facendo as túas necesidades, non? Bueno, pero se queres eu quito biombo, que ti sempre fuches moi moderna para estas cousas. Ti non és vendado, Moncho, ti non és vendado. Sácame iso daí e fai o baño de invitados como Dios manda, que vai vir Carmucha e morro ca vergonza, por favor. Pois mira, eu xa lle collí un xeito, estás cómodo, relaxado, Quito xa. Mira, déixame utilizalo por última vez. Moncho! Pois digoche, máis, a mí non me parecía mal sitio, Así nada máis chegar xo podes utilizar. Non, claro, mentre estás vendo o lugar ali, sentadillo, vendo o lugar, é o sitio perfecto, E eu estaba pensando en poñer un aí mesmo na entrada. Pois non sería mala idea, porque a familia de denuciñas que tes no váter cada vez toman pior que vayas ata ali, Home, normal, as criaturas teñen que defender o seu hábitat natural, entendes? É como a eses documentales de bichería que hai na televisión. Carallo, é onde eu poño, porque aparte ben Carmucho esta tarde, Instalou nun cuarto. Total, é algo temporal. En canto marche Carmucha, quítalo listo. No teu cuarto mesmo ou na cociña. Na cociña é o sitio caralluda, Home, na cociña, así, mentras estás cociñando, xa podes facer as tuas necesidades, non sabes? Sí, pero non me digas por qué, pero a Elvira non creo que lle gustase moita idea. Pois non tes moitas opcións. Tiña unha. Ese váter tiñase que instalar. E había alguén a quen todo sempre lle dá un pouco igual.
Con estas cortinas tan xeitosas, Carmucha non se vai decatar que é o teu cuarto. É unha cousa provisional, pero así ben xeitosiña. Como mola, papá? Xa estou desixando dicirlo aos meus colegas, van morrer ca envexa. Podo traer xente para probar? Podes, a quen queiras. Ai, que está guai, é que xa me estou imaginando xogando aí a play e podendo ir ao váter ao mesmo tempo. Comer un bocadillo, ir ao váter, tomarme algo e poder ir ao váter. Que bien, é que é moi boa idea, papá? Carmucha, vou ir abrir, vale? E o que fago? É que vai facer marchar ou queres quedar aquí cando veña ela a probalo? Bueno, non hai problema, papá. Eu sou unha persoa de mundo. Ademais, como quero ser electricista, eu teño que ir acostumándome porque os electricistas o que fan é ver xente espida. Moncho! Vou! Arranca, arrancase. Que sí, que xa vou. Ademais, sempre teño que facer o que vos queirades, que nunca podo divertirme. Bueno, boto unha partida e marcho, Mira, cariño, temos visita. Hola, Elvira. Podo ir ao baño? Sí, muller, pero que prisas, non? Nin que viñeras comprobar se temos aseo de invitados de verdade. Pero que dis, muller? Diso nada. Ademais, para min o que ti dis ten o mesmo valor que o que di Paquirrín. Xa. O que pasa que hoxe casualmente bebín 3 litros de auga e tomei 5 tés. E mexo por min. Todo para ter ganas de mexar e poder ir velo a seu de invitados. Pois, nada, por aí saindo á dereita. Pois vou, Moncho, está todo no seu sitio, non? Todo. É con papel higiénico, nada de papel de xornal. Unha cousa fina. E non se vai decatar que é o cuarto de Kevin. E as cousas de Kevin? Están ali, o que pasa que puxo unha cortina. E Kevin? Kevin dixenlle que marchara, non creo que sexa tan parvo como para quedar. Que tan equivocado estaba. Pois mira ti. Ao final, teñen un aseo de invitados. E non ten mala pinta, non? Ola, Carmucha, queres papel? Na miña vida cousa tal vin. Que? Estou che baño de invitados, non? Pero que dis, muller? Que vergonza, pero se tedes o neno vivindo ali, vos estades moito peor do que eu pensaba. Que non, muller. Pero que dis? Sodes uns miserables. É que é o cuarto de Kevin. Como que é o seu cuarto? Pero vos sodes uns desalmados. Mira, era pouco chamaros da ONU para que mandasen os cascos azuis para salvalo da vida que lle dades. Os ambientadores que encantaron, che. Que, muller, que culpa teño de que Kevin non marchara? É parvo. Ti pensas que lle vai ir contar a alguén? Sí, a media hora xa sabía todo o lameiro e a metade da choupana era visto. A Garda Civil casi nos leva ao rapaz por telo vivindo no bate. Ao final tiveño que quitar do cuarto e o pobre quedou un pouco amolado. Pero eu non me penso desfacer dele, No, este chiquitín é unha maravilla. Agora que fixo un gasto hai que amortizalo. Claro que sí. Agora, se me permitides, vou utilizar a chiquitín. Non me penso mover daqui nunha temporada. Hasta logo. Os implantes. Elvira foi ao dentista a quitar unha moa. E con esta xa van 4. 4, amigos. E mira que lavo os dentes 3 veces ao día todos os días, Pero nada. Esta dentadura é un puro equinoccio. Vese que lle veu mal de fábrica e o carallo. E por riba, o dentista do centro de saúde díxome que a cousa ia ir a peor. Porque cada vez que quitan unha peza, as do lado perden suxección e estráganse tamén. Pero algunha solución haberá, digo eu. Sí, dixo que repoñer as pezas que faltaban con implantes, pero ti non sabes os cartos que costan os implantes. Mira, bueno, como se temos que poñer ao neno a pedir nos semáforos. Xa estamos no século XXI. Xa non hai excusas para andar desdentados, por favor. Moncho, pero... Nada de peros. Ti infórmate ben onde se poñen eses implantes, que os cartos xa saco eu de onde faga falta. Custoume convencela, pero ao final entrou en razón e fíxome caso. Pediulle asesoramento técnico a maior experta en temas bucodentais de todo o lameiro, Jessia de Carmucha, a nena dos aparatos nos dentes. Xa. Entón ti dis que as clínicas dentales portuguesas son máis baratas que as daqui, Jessi? Sí. Por días, Elvira. Hola. Factura da luz e recibo da contribución. Moi ben. Se me das unha cervexa, non che digo que non, que viño seco. Colle ti na cociña que estou falando de cousas serias. Veña, vaite. Pois mira, daquela terei que buscar unha clínica portuguesa para facelo. Sí, claro. Eu por min digo a verdade, quedaba como estou. Pero é que Moncho non para de animarme co dos implantes.
Di que dentro de nada as que teño van empezar a caer. E que de seguido vou parecer unha vella das de antes. Sí. Oiche, xa unha pregunta. Ti crees que se notará moito que son falsas? En serio? Mellor que as de verdade. Pois sabes que che digo, convencichesme, nena. Sí, vou buscar unha clínica portuguesa para poñer os implantes. Pero ti estás seguro, Lin? Como cho conto, Puscas, Elvira vai poñer unhas tetas novas. Pero se Elvira xa ten unha dianteira de Champions. Bueno, pois coñécese que a Moncho non lle chega e quere reforzos. Me difaino por Moncho. Logo. É o que quere que poña implantes mamarios, porque por ela quedaba como está. Mi madriña, que vicio ten o tipo, O ruxe propagouse por todo o Lameiro en cuestión de minutos. Un viral que lle chaman agora. Pero bueno, eu ainda tardei en enterarme un pouco porque tiña a cabeza noutro asunto. Andaba matinando como pedirlle a don Anselmo un adianto para pagar o arranxo da boca de Elvira. Dígolle unha cousa, don Anselmo. Para min, o arranxo da miña muller non é un simple capricho estético, no. Para min é un tema prioritario e de urxencia absoluta, carallo. E dígolle máis, se hai que pagar, pagas o que faja falta. Non tes que convencerme, Moncho, estamos enteiramente de acordo. Eu son da opinión de que todas as mulleres, en excepción, deberían levar implantes. Todas, non sei. Polo menos as que o precisen, non? Todas, Moncho, todas. Neste asunto nunca se peca por exceso. E digo máis, este tipo de operacións tiñan que estar pagadas pola sanidade pública. Sí, señor. Os implantes tiñan que ser gratuitos para todos os homes e mulleres deste país. Non, Moncho, para os homes non. A ver, o pajarito que non estea conforme co corpo que lle tocou en suerte, que o pague el. Se quere cambiar, que pague el. Dos meus impostos, non. Ollo, vicios contra a natura, os mínimos. En fin. A ver, pirata, veña, non te cortes. Dime, canto precisas. E non te apures. Non teñas vergonza que eu, cando é por unha causa xusta, son generoso. Naquel momento debín decatarme de que don Anselmo e máis eu non estábamos falando do mismo tipo de implantes. Pero cando recibes un cheque de 4 cifras, non é o momento de pensar en malentendidos. Sabes todo, cariño? Carné, cartos, muda... Levo todo. Mira, deixo-vos na nevera uns táperes con comida para que non vos falte de nada. E ti pórtate ben, meu rixetinho. Sí, mamá, pero mira, sabes perfectamente que non tes por que facelo si queres, Agora sí, fillo, que xa teño a reserva e o billete e todo. Pois apura que ainda vas perder o tren. Sí, ainda así, veña, portádevos ben, Ai, que dades. E ti é gilipollas ou que? Co traballo que me costou a min convencela para que poña os implantes e ti veña a decirlle que non o ten que facer se non quere. Mira unha cousa. Mamá non ten por que sacrificarse para que ti satisfagas as túas fantasías eróticas. Hai sacrificarse al... E ti quen pensas que vai pagar o amaño? Eu. E aparte un pastizal, unha fortuna. Aparte, que dices de fantasías eróticas e sexuales? Que dices? E non me veñas con que queres, niña. Ti ben sabes do que che falo. Degenerado. Estás enfermo. A reacción de Kevin tamén era un indicio de que nesta comedia había algo que non encaixaba. Pero como a cabeza de Kevin traballa noutra órbita, non lle dei máis importancia e fun de cabezas a de Puscas mandarlle unha. Ai, que rico está Puscas. Quen diría que non é francés? Tramo de Andorra. Aí ben, home! Caramba! O home máis afortunado de Lameiro. Eu? Non te pagan o parvo. Quen vai ser, Moncho? Quen vai ser? Xa me tarda en ver como quedou Elvira, Cuidado, que se o resultado paga pena, vou insistir a Vanessa para que se faga un arranjo. Insisto que queiras, pero tamén te digo, ida forrando porque metín 3.000 euros nos 4 implantes que lle puxeron. Como 4, Moncho. 4? 2 de cada lado. Moi como ten que ser xa metidos en gastos, pois veía, 4 dunha vez, e punto. Elvira prestouse iso. Ao principio estaba algo reacia, queiras que non, pois eso mete medo, pero dixen yo, ou polos 4, ou senón vas ver a papá cabreado. Se todo, hai que estar ben trastornado para facerlles extremonía a Elvira. Extremonía, que extremonía? Como que extremonía? Pero somente a ti se te ocurre converter a tua muller en monstro de feira con 4 tetas, 4 tetas. A mí darme noxo mucho, Se o que tes cita é ver femias con moitos peitos, compra unha vaca. Compra unha vaca, pero non cargues a Elvira de tantas tetas. Aí sí. Aí xa me decatei de que había unha confusión evidente. E non me foi fácil aclarar o malentendido, Pero bueno, unha vez que o conseguín,
a cousa aínda foi a peor. Implantes de mama non, home, implantes dentais. A Elvira puxeronlle 4 moas, non 4 tetas, entendedes? Home, así sí, iso ten máis lógica. Como que lógica? Como que lógica? Que noxo, vamos a ver, daquela ti eres dos que che pon o tema dos dentes en vez do tema das tetas, Que non, Puscas, home, non é nada sexual. Pensas que ando eu no fetichismo dos dentes, pero parece mentira. E agora que está todo aclarado, pon uns viños, No, sabe? no, de aclarado nada, Moncho, de aclarado nada. Ti mentíchesme. Eu deiche unha moneda de cartos para que ti lle arranxaras as tetas a tua muller. E ti os espinfarraches meténdolle os cartos na merda esa da boca. Vamos devolver todo agora. Pero agora mesmo, Moncho. Agora mesmo. Agora mesmo. Home, é con intereses. Picastes, inocentes, picastes. Como? Era todo unha broma, me parece mentira. Pero como vou meter eu 3.000 euros en amañarlle a boca á muller podendo amañarlle a chapa, a pintura e a carrocería? Parece mentira. A ver, Moncho, sen bromas. Aclárame unha cousa. A tua muller ten as tetas novas ou non? Do trinque, don Anselmo, do trinque. XXL Plus. Mira, dúas tetas como dúas carretas, home, por favor. Dúas na máis, por favor. Non andeu con extremonías. Fenómeno! Ben metido. En situacións de moita presión, eu sempre reacciono así, rápido como un lostro. Agora, na máis que teño que convencer a Elvira para que me acompañe nesta incerta fuxida cara adiante. E sei como facelo, con sutileza. Hola! Xa estou aquí. Ay, qué bien, mamá. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Y tú qué tal? Moi ben, estupendamente. Trouxenche un regalo, mira. Mira, un galo do tempo portugués. Guau, pero ya teño reloxo. ¿Para qué quiero un galo que me diga ahora? Ai, que tan burriño es, meu neniño. Venga, dame un abrazo. Ai, mua. Ay, pero, están como siempre. Ni máis duras, ni máis grandes. O qué? Os implantes. Ai, os implantes, que maravilla. Os implantes, Monche, que maravilla. Si os sei, poños antes. Nada de dor, de maravilla. Queres velos, No, para a habitación a ver un galo comprar. Ai, mira, e a ti trouxense. Unha botella de Porto. Cariño, como sabes que me gusta. Pois mira, eu tamén teño un regalo para ti. Sí. Lencería fina. Pero, Menucho, isto é unha barbaridade. Estos son como 5 tallas máis grandes do que eu uso. Sempre lle podes meter algo de recheo, cariño. Recheo de que? Moncho, ti tes algo que contarme? Que tan lista é a tipa, meu. Ao final, tivenlle que contar toda a verdade. Normal. Pero, vos ti matarte a pouco. Como podes deixar que pensen que me operei as tetas? É que queres, cariño? É que don Anselmo quería que lle devolves os cartos. Pero tranquila que xa está todo controlado, Ti nada máis que tens que facer que agrandache as tetas. E en canto cheguen... En canto cheguen. Sí, é que insistiron moito en vir, de feito xa están vindo para aquí. Ai, sí. Pois xa sabes o que tes que facer. Botalos! Anormal! Imbécil! Ajortoibo! Moncho! Noraboa! Que tal se chegou? Pero chegou cansa, carallo. A viaxe e tal. De feito, vou ir xunta ela a ver se precisa algo, vale? Venga, que non tarde. Que non tarde. Ai, Que hai aquí? Ai, señor Madrid. Isto que é? Cuidado, que cousa tan impresionante. se ve que non foi o barato, Ay, hola. ¿Qué tal? Mira, perdade un segundiño, pero vos sabedes como funciona isto. É que non dou dado que me dé ahora. Ti sabes, pois. Elvira leva unha semana encerrada no seu cuarto. E pola casa non para de vir xente que lle quere ver as tetas novas. Non sei canto tempo poderemos mantelo en gano. Pero tranquilos que... habemos de sair desta, Eu xa teño seguido de outras ben peores. Que carallo. Boas noites. Kevin Pai. Buah. Uf. Vaya pasada, Jessie. Sí, a min tamén me dá un subidón. Pero é o que hai. Ti que dis?
Eu estou decidida. Eu tamén, Jessie. É que eu sempre quixen ter un hámster, pero é que nunca me deixaron. Pero mira unha cousa, Jessie. Coa túa axuda, todo iso vai cambiar. Sí. Mira, ti queres telo, non? Eu quero telo. Pois non hai máis que pensar, Jessie. Hai que pensalo ben, A nosa vida vai cambiar para sempre, sábelo, non? Claro que eu sei, Jessie. Agora somos 2, ti e eu. E depois seremos 3. Iso é unha multiplicación básica. Pero o máis importante é que a esa criatura imos lle dar un fogar feliz. Criaremos juntos. Sí, é que vai ser guai, Imagínate aí día a día, vendo crecer. Vai dar moito traballo, Iso non te digo que non. Pero depois darlle de comer, que aprenda cousiñas, darlle todo o noso amor, todo o que poidamos, sí? Que ben. Van ter un fillo, Moncho, van ter un fillo. Quen vai ser? Kevin. Kevin é a lercha esa que o liou. Pero como vai ter un fillo Kevin a Jessica, mira, por favor, que non sei nin se sabrán como facelo. Non tolees, anda, Que non tolees. toleo, Moncho, que acabo de escoitalo palabra por palabra. Ai, o meu neniño. A ti estás segura? Completamente, home. Moi ben, vale, pero entón, unha cousa, por sabelo, nós que estamos, contentos ou tristes? Pois non o sei, Moncho. Teño tantas emocións que neste momento ainda non te podo dicir. Esa lercha, como liaría o meu neno. Como liaría? Quero saber, digo yo agora, bien. Non me digas nada, tío, que tens que facer xa o sabes. Vai falar con el, que como ha de estar de nervios ese pobre dese rapaz. Vai xa. Agora ia me poñer caquiñada. Moncho! Veña, arreando. Fun, non había de ir, algo que fun, pero fun pensando en que, como tantas outras veces, Elvira era vítima da súa desbordante imaginación. Error. Que pasa, campeón? Que tal? Que tal, home? Mira unha cousiña. É que se comenta por aí que imos ser un máis na familia. E quen che contou iso? Porque iso ia ser unha sorpresa. Quen che contou? Foi un paxariño. Como un paxariño? Pero que paxariño? Un gorrión? Payaso, non foi tú a nai. Bo. E que pensa? E que lle parece? Parecelle ben, e que como son así pequeniños como un rato, pois a mí non... Ai, non lle chames rato, home, por favor, Kevin, non lle chames rato. Papá, e como queres que lle chame? Se é así, mentre non lle poña nome, vou lle chamar rato. Vai, chame como lle pete, vale? Chame como lle pete, xa está. Pero mira, o caso é que ti pensáchelo ben, né? Porque é unha responsabilidade, Sí que eu pensei, xa sei que é moito traballo, pero a verdade é que estou decidido, papá. O traballo é gastos, que hai que dar unha educación. Home, sí, teño pensado ensinarlle un par de trucos e... Par de trucos. Par de trucos, ni que fora Harry Potter ou Luis de Matos, por favor. Hai que mandalo á escola, depois ao instituto. Home, papá, non sei se será tan listo como ti pensas que vai ser, pero... Se igual ter razón, como sabe o pai, moita idea non ha de ter, pero, mira, xa está encargado. Sí, está encargado e de camiño. Pasa que vai vivir aquí, Porque xa falamos con Carmucha e, claro, como xe dixo Carmucha, que como vise, matabo. Pero como vai decir eso? Sí, dixo yo a Jessica. Dixo yo que se subía por aí pola casa, collía e tiraba o no váter. Ya nai, querida, que muller. Ni sequera Carmucha pode ser tan malvada. En todo caso, o trámite de falar co fillo xa estaba feito. Agora, que amaño os detalles canai, que son as que saben. Pois agora xa non son un neno pequeno, mamá. Agora son un home. E teño que ter as miñas responsabilidades e iso non me asusta. Ai, Kevinciño, pero si parece que foi hai 2 días que andabas por aí a gatas cagando e mexeando por ti. Ese é o mismo cariño que lle quero transmitir eu ao meu ratiño. Pero non lle chame ratiño, home. Xa estamos, outra vez. Mentre non teña nome, vou lle chamar rato, punto. Vale, home, vale. Tan emocionada estaba a miña Elvira que deixou atrás todas as súas conviccións e foi falar cara a cara con Carmucha. Xa sei a noticia, Elvira, non ma tes que repetir. Pero logo non che fai ilusión, muller. Ningunha. Xa lle dixen a Jessica que se o quere ter que o teña, pero que por aquí non mo traia, que o leve para a túa casa. Muller, iso xa estaba pensado entre isto e a miña casa. A túa moita mellor onde vai parar. Total, para enchelo chan de xornais vellos para que o rato ese cague por onde queira. A ti como lle chama rato? E que queres que lle chame?
Moncho, como teu home. Moncho Ramón que é un nome ben bonito, pero eso non é cousa nosa que terán que decidir os rapaces, non, non. Muller, sí. Xa estou vendo o seu nome en riba da porta da gallola. Aquí vive Moncho. Pero que gallola, que é un canario, ou que? Pois se non é unha gallola, terá que ser unha caixa de cartón con buratos, porque non é de froita escapa. Ou quere loter polos rincóns cagando. Vou notar, sabes como? Vou notar como un príncipe, que é o que é. Bruxa! Habrá que brindar, non? Home, Se invita a casa, pois veña, non hai problema. Agora, se invita a casa, como non invita a casa non é, porque imos ter moitos gastos que... Outra boca máis que alimentar, amigos. É que era na terra. Hai que economizar. para cando é o feliz acontecemento? Pois mira, Lino, agora ainda que me mates non o sei, porque pasouseme preguntar e... Ui, espera. Hola, nené, que nervioso, non? Normal. Como? Xa? Xa está na casa? Sí, vou pitando. Xa está o rapaz na casa. Como é? Xa engordou, xa foi ao hospital, se volveu. É moita cousa, vaya. Pense que lle vai na raza, no tema genético do rapaz, no fonema humano, é como o pai, Apuntar, disparar e zas pola escuadra. É moita cousa, é. Marcho, amigos, marcho. Veña, Moncho. Mira que teño seguido eu emocionado de Puskas nas noites de Champions, pero emocionado. Agora nunca como hoxe. Onde está o meu neto? Ai, agora o traen, Monchiño, agora o traen. Que emoción, A emoción, claro, é que foi todo tan rápido. Home, eu non entendo desto, pero a ti parece normal. Eu que sei, Moncho. A rapaza non se lle notaba moito, pero como é desa raza escuchimizada sen sangue de carmuchas, a raza falsa. Ten razón. Aí ven. Ai. ¿Quién llegó a casa? Pero que, home, como o traes aí tapado, que ainda vai afogar? Que va? Se non afogou de tanto correr na roda, non vai afogar co pano ese. Correr en que roda? Aí xa debín de sospeitar algo. Pero claro, era tanta emoción que eu, en lugar de sospeitar, excitábame ainda máis. A ver, neto, está pa dunha vez. Vale, venga, preparado, sí. Un, dos, ¡tachán! Buah, que forte, tío. Desmayouse de emoción. Pero que isto é un rato. Che, un momentiño, que non é un rato exactamente. É un hámster tipo cobaya, que non me gusta nada que lle chamen rato. Aquí non, aí tiña ti razón, papá. Bueno, veña, que teño moito que facer, Imos bañalo, darlle a cea, deitar. Sí, é que isto dá moitísimo traballo, papá. Veña, hasta logo, Vaya, mira. Mira. Moncho, non digas nada. Non digas ninguna palabra. O que tes que facer é coller o becho asqueroso ese e botalo fora da miña casa. E de paso, a porca mentireira tamén posma fora. E xa que estamos, a Kerin, que carallo, todo o mundo fora da miña casa. E eu vou-me a poñer a lavar e a ferver todo con auga quente, con lejía, para desinfectar. Expliquei a Kevin que non podía quedar co bicho. Pero non pensedes que lle importou moito, que xa lle perdera o chiste todo. Outro erro do meu fillo, claro que sí, porque non vexades que graza ten o tipo, Mirade para aquí, chiquitín. Que maravilla, mirade, que pelazo, Xa, que lle dera a María del Monte, me cago, tal esta melena lacia, al viento. Chámolle por Sineki. E mañan temos dentista porque ten así dúas moas así algo picadas. Chiquitín, saúda aí. A ver se Kevin cando teña un fillo e sae tan esperido como este. Ala, aí.